Dende a Fenda é un potente proxecto expositivo feito por mulleres do mundo da cultura que reflexionan dende a cultura sobre a situación de discriminación, de desigualdade, de violencias que sufrimos as mulleres. A miña voz, que podes ter unha forza relevante na miña peza, non ten sentido se non ten as das miñas compañeiras. As institucións que apostan pola arte de mulleres tamén están a facer un acto de resistencia, non? Esta exposición eu creo que é iso, non? Dende a Fenda resistimos e loitamos e seguiremos facendo. Son resistentes e as súas obras son feitas dende esa fenda de resistencia. Necesitamos que as institucións tamén entendan que estes espazos son tamén das propias artistas. Non somos o segundo sexo. Non somos seres subordinados. Non somos seres incapaces. Non somos seres supeditados a outra metade do mundo. E, polo tanto, hoxe queríamos, dende a Fenda, falar alto e moi claro. Alto e moi claro. Non nos van a parar. Non nos van a parar os fascistas. Non nos van a parar os negacionistas. Non nos van a parar quienes non teñen absolutamente ningún principio interiorizado de defensa da igualdade e da loita contra as violencias machistas.